Hola, son Carlos Valle, este é o meu vídeo tutorial de como facer unha máscara caseira reversible. Para que as máscaras caseiras sexan máis seguras, utilízase o método das teas híbridas, que consiste en mesturar distintos tipos de teas. Neste caso, eu utilicei unha tea de raso 100% de poliéster e outra de algodón. Para o tamaño destas mascarillas, baseime nunha plantilla que encontrei en internet. Agora, antes de cortar a tea, hai que facer as marcas do contorno cun xiz. Tamén temos que facer outro contorno dándolle a volta á plantilla, e o mesmo ca outra tea. Seguidamente, recortamos o contorno 1 cm por fora da marca para poder coselo. Agora que xa temos as pezas listas, vamos a coser as teas por separado para poder xuntalas despois. Xuntamos as pezas da mesma tea con alfinetes e as cosemos pola parte de diante. Xa que as pezas unidas polo medio, hai que xuntalas de todo, deixando un pequeno cacho para darlle a volta despois.
Si xa o temos todo unido, quitamos os alfinetes e damoslle a volta polo burato que deixamos. Por último, solo temos que axudarnos dun imperdible para pasar unha goma polos extremos da máscara. E con solo isto, xa temos a nosa máscara caseira reversible.